morte baixou por fin a vida, matou a moitos mentres despertaban e puxos ao traballo, cansa, impasible. Hai un poema de Hölderlin que fala do espírito da época que nos gusta moito os dous, nos gustaba moito os dous, que dice que precisamente ese espírito da época pode fortalecer a xente que é máis forte e que pode, en cambio, devorar a outras persoas máis sensibles. El non veu a loitar cos outros poetas. Pero deixaba oco para ver que había unha persona normal detrás de todo eso. Eu sí que lembro que nun dos primeiros números da revista Loia aparecía o mapa de Madrid, sobre esa cartografía utilizárase a frase de Vicente Risco, nós os inadaptados, non? E aquela gota que iba pinga, caíndo tan lenta, tan lentamente, fluía por o corpo de todo Dios. Pero, bueno, non sei, digamos, para o destino trágico paso hai que creer no destino. Eu non creo neso. E el, pois, creo que tampouco. Joder, que estragos fixo aí que a merda do cabalo, a virgen. Sabes que árbores de misterio retorcen as linguas adultas predicando? Mollada a miña lingua en tinta negra, iluminada oscurece. Onde descansa o día, en calma de arma branca. Millor en ti, doncella profanadora suave, lingua mártir, preparada a estar máis soa.